dous intervintes non terán inconveniente ningún en que se fagan os comentarios ou as preguntas ou as declaracións que se ocurran ao personal. Eu queria plantear unha pregunta ao Xio e a outra ao teu componente. A primeira, máis ben para o Xio. Claro, incluso podía haber un debate sobre isto no Consello da Cultura. Nesta altura, en 1916, os franceses que xa teñen a terra estánse matando os milleiros e facéndose matar os alemáns, pero convertense en patriotas. E por iso Francia aguanta o empuxe da Primeira Guerra Mundial. Sin embargo, en España non pasa iso. E fixeches algún vídeo, hai esa relación entre a terra para quen a traballa, pero claro, patria, por menos a patria española, como aquele estado moi longe, e aí é o movimento das irmandades trata de construir un nacionalismo onde o campesinado sempre é moi importante, ou non. E a outra, para os dous, o papel dos mestres, no agrarismo, e incluso despois, na dictadura, sobre todo nas corporacións republicanas. Nas corporacións da dictadura non tanto como nas republicanas. Pero o papel dos mestres no agrarismo, porque aquí no documental parece que o mestre está ao servizo do rescate do povo, e, bueno, pelos estudos que hai de agrarismo a nivel comarcal non é así. Ou sí. Bueno, eu, en relación á primeira pregunta, efectivamente, se falamos do 16, estamos inseridos, efectivamente, no tempo, como ben tamén marcaba María, da Primeira Guerra Mundial. É de maneira distinta, efectivamente, a vinculación que hai aos labregos e das labregas, neste caso, boa parte de labregos militarizados no marco da Primeira Guerra Mundial, por exemplo, alemáns ou franceses, a respecto de cal é o comportamento, digo, en relación á cuestión nacional dos labregos e das labregas, pues, efectivamente, para o caso galego. Hai unha diferenza básica que eu penso que funciona desde o século XIX como elemento de referencia, e que para o caso alemán ou francés estamos a falar de operarios ou labregos, labregas, etc. Para o caso alemán e francés, digo, movilizados no marco da Primeira Guerra Mundial, que son movilizados a partir do Estado do que fan parte e onde hai un proceso de nacionalización que efectivamente, bueno, pues funciona nunha clave que non é para o caso galego, onde non hai, digamos, do mesmo xeito un Estado galego, sino un Estado español, e onde, entón, desde esa perspectiva tamén funciona igual que para o caso francés ou alemán, tanto que se van eses galegos movilizados no marco da Primeira Guerra Mundial, igualmente tamén movilizados amplamente, non desde a perspectiva dos militares, sino incluso dos debates, dos comentarios a pedreiros nacionais, alrededor do que é o Estado español. Non hai Estado galego, co cal, no imaginario, cando iso, despois do que falamos do 46 ou 16, con independencia do que comentamos anteriormente, é a partir do 16 que sí que xa se vai modelar ese pensamento clave patriótica e de maneira explícita no marco, por menos esta miña opinión ao respecto, no marco do rural. Se houbera efectivamente no marco dese conflito bélico internacional unha movilización de traballadores, traballadoras, de persoas das clases populares, efectivamente, chamados polo Estado galego, pois seguramente tería realizado iso, un labor de carácter patriótico moito maior que seguramente o que desenvolveron, mira o que estou dicindo, as irmandades de fala do 16 ou 21. Seguramente. Non sei se me explico e se estou desenvolvendo e queda claro o que quero expresar. É unha, como todo conflito bélico, no marco neste caso a Primeira Guerra Mundial, é un contexto límite. E chega un momento onde tienes o Estado, por decirlo de algún modo, porque se perdes esa referencia, te podes preguntar que faz no campo de batalla, das a volta e te marchas. Esa posibilidade non existía. Co cal, o único que existía é seguir para adiante e marcar un maior número de persoas que a ti te representan como enemigas. Enemigas de que? Do Estado que ti aí no campo de batalla estás a representar. E ese Estado, para o caso dun labrego, por exemplo, galego, xa non digamos no marco do que foi o 36 e demais, o que está, digamos, aí en liza non pasa por Galiza. No 36 pasa por democracia ou fascismo en clave nacional española e no marco da Primeira Guerra Mundial prácticamente o mesmo. O que pasa que nun marco supra, vamos a decir, ibérico, por decirlo de algún modo.
Non sei se con iso máis menos respondo. E por rematar, digamos, a miña intervención a este respecto, as preguntas que formula agora Raúl, pois efectivamente os mestres van ter unha relación directísima co que é o agrarismo, sendo efectivamente axentes, como pasa na maior parte das sociedades, sobre todo cando se acredita na profesión. A cosa se non se acredita na profesión, e a profesión non desde a perspectiva do pensamento único, sino desde o pensamento crítico. Como un mestre, como unha mestra non se vai posicionar desde a perspectiva do pensamento crítico nos tempos de Sofán, nos tempos de Nebra, nos tempos de Oseira, en favor da maioría social que efectivamente sufre, padece, da maioría social desposuída, vendo que ven ou vendo que vían nas aulas, entre outros, desnutrición dos seus alumnos e das súas alumnas. Eso fai que un ou unha que ten que ser mínimamente sensible se faga preguntas. E cal é a situación, cal é a realidade da familia dese neno, desa nena, tamén hoxe, porque este tempo de crise que non acabou dá lugar tamén a estampas, así moitas veces referidas por as nosas alumnas e alumnos en formación, futuros profesores en ciencias da educación, verdade? Pasaráche ou pasarávos seguramente a vos, que efectivamente chega un momento que te refiren situacións onde nenos e nenas van a aulas pola mañá sin almorzar porque non teñen que almorzar. Máis pasou aí uns anos atrás, pero ainda sigue acontecendo, ainda sigue habendo conversación nos medios de comunicación sociais, etc. Onde sigue. Que profesor, que profesora non é sensible en relación a iso e se pregunta que hai detrás dese neno, desa nena que non vai almorzado a aulas? Bueno, pois isto tamén acontecía 100 anos atrás. Ainda que, como en todos os grupos sociais e todas as profesións, había e hai que é insensible a isto e a tantas outras cousas. Por exemplo, a violencia de xénero, por exemplo, tamén. Pero, bueno, quero pensar, e na historia se viu, que unha parte importante, desde logo non podemos cuantificar, pero si do profesorado, estivo sempre vinculado a procesos de cambio político, movilizacións sociais, etc., ao longo dos tempos, non? Mesmo desde casi a antigüedade, podemos decir. Eu só decir que non só os maestros eran sensibles a esa realidade, xeralmente, senón que ademais se compartían. Os maestros non son normalmente persoas ricas, non son unha parte do grupo das propias vidas. Si que poden ter unha comunicación máis fluida con eles, en nivel de parte papeleo ou algunhas xestións, pero sí que compartían a escaseza porque estaban moi mal pagados, vivían en unhas condicións pésimas, as súas casas que eran prestadas non lle facían os arreglos necesarios e vivían, compartían todos os arreglos esas condicións míseras, non só as vías senón que sufrían, entón era normal que con eles se sentisen, eran parte do cambio. Mira, Marina, quería que me aclarases unha cousa. Cando dices aí que non dixo a dictadura de unha crítica, os membros do algarismo integráronse nas corporacións municipales. Digo, integráronse no sistema ou de que forma, o poder que tiña o fascismo nesa época, que papel desempeñou desde aí. Un dos objetivos do agrarismo é intervir, non é unha asociación ao máximo sistema, senón que entre comillas, formar parte dele. Entón, sí que se van a presentar as institucións e, con máis ou menor éxito, van a entrar a formar parte desas corporacións. E desde aí intentar cambiar. O problema do agrarismo é que non se convertiron nun movimento político, é dicir, non había un partido para toda Galicia con unha forza suficiente para facer frente a ese caciquismo. Por exemplo, non se pode dicir agora, porque desconoce, en Concello de Trujillo Couso, ese cara era o único que había na corporación, porque no momento en que lle pide contas ao goberno, pasa de eso. É un partido minoritario, digamos. Entón, non tiveron moito. Sí que os intentaron, a dictadura intentou os absorber para desmobilizar. É dicir, se xa formas parte do sistema, pois non protestes demasiado, deixamos protestar un pouco, pero non tampouco non te pasas. Despois de haber sido un pobo traballador, currante, generoso, que ferramentas utilizou, non te vou poñer palabras, que ferramentas utilizaron para volvernos tan atolondrados
porque eu vexo mal hoxe por a falta de gafas, ou encontro moitos puntos en común co que está acontecendo hoxe. O sea, o desaxuste, por exemplo, de impostos, está claramente, é descarado, cando a todo mundo, rico, pobre, alto, baixo, se nos casca un 21% de IVA, por exemplo, por decir un, non? E, bueno, unha delas teño clara, que é aterrorizar a xente ao extremo que non queira. Pero extraño, sobre todo, porque agora sí me sorprendí cando vin, bueno, os grupos agraristas no noso concello, e curiosamente correspóndense con lugares onde parece que a dereita está máis aplicada, non? Extraño, a xente que foi exemplar, que fai 100 anos, que históricamente non é nada, parece ser que venden máis acojonar, por decirlo de algún xeito, porque hoxe son precisamente os focos onde máis se visualiza políticamente a derechona. Que ferramentas usaron? Porque non entendo. Eu posso entender tamén, eu creo que 40 anos de ditadura xa é moito mal, non só a nivel cosechado, non só unha represión física, unha represión violenta, senón a nivel cultural, de pensamento, que non damos superado. Para mí, é desesperante. E para o siguiente, da volta a antes do golpe fascista. E despois a crise da restauración é moi similar ao que está pasando agora a nivel político, con moitas características. O sea, poderíamos facer hoxe un proxecto político basándonos no que había antes, fai 100 anos atrás. Falta, e eu vou dicir así, na que se sen popular o estilo, materia prima. A materia prima que hai hoxe non é a materia prima de finais do 19 e inicios do 20, me explico. Obviamente, podíamos comezar con todas as persoas que están nesta sala, que están aquí, por unha importante sensibilidade respecto ao que sucedeu hace anos e por un pensamento crítico que compartimos. Pero non somos a maioría social, os que estamos aquí. Isto sin dúbida. A maioría social derivan máis de 40 anos de dictadura e do que, ao meu ver, que ten a ver con a pregunta que ti faz e a explicación por menos que dou eu, non só os 40 anos de dictadura, son os 3 anos de exterminio que se deron aquí en Galiza en particular, porque son miles de persoas asasinadas neste país, a referencias de todas as comarcas, movimentos operarios, agrarios, etc. Son físicamente, na maior parte dos casos, eliminadas, as que non eliminadas acaban en prisión e miremos, o destino mellor e que foi, vamos a decir, máis positivo dentro da represión, se chama exilio. Aquí falamos, e por todo son unha excepción, de figuras, o caso de Xerardo Díaz, se non me equivoco, autor de Nebra Memoria dunha infamia, falamos de persoas que non volveron nunca, despois de que marcharon após o golpe militar a súa terra, ao seu país, que fixeron patria, fixeron país, fixeron Galiza, alén mar, a miles de kilómetros da terra, en Norteamérica, en Sudamérica, por Europa adiante. Pero esas persoas tiñan que tecer, tiñan que traballar e tiñan que ser a ponte entre eses tempos que estamos referindo agora e o novo tempo a construir. O novo tempo a construir non se desenvolveu, quitado 4 décadas despois, e o chamado a ser novo tempo foi o que foi. Foi a reposición monárquica, borbónica. Falamos da restauración, hai unha segunda restauración borbónica, e isto hai que decirlo científicamente o que é. Lóxicamente, despois do golpe militar do 36, as 4 décadas de dictadura, postos a falar dunha reposición democrática, o que tocaba era, como mínimo, unha terceira república. Houbo terceira república, non se saberá, pero en todo caso, inmediatamente após non explicar a morte do dictador general Francisco Franco, non hai unha reposición democrática, vamos a decir, tal e como era de agardar. Eso significaba volver á realidade democráticamente elexida por aqueles que foron barridos polo golpe militar do 36. E iso é unha república. Algo tan moderno como unha república. En contraposición, opine cada quen o que é unha monarquía. Monarquía franquista. Nombrada por los dedos. Lei de supresión, ano 1969. A cuestión é que as 4 décadas significaron de dictadura un aleccionamento nunha serie de valores, a partir, digamos, dunha folla de ruta determinada da maioría social. Quen escapaba a ese aleccionamento? Prácticamente ninguén.
pero era un aleccionamento respecto dos idas que salvaron do asasinato, da prisión ou do exilio. E o resultante é o que conocemos do 75 en diante. Certo é a situación de crise e os paradigmas que pode haber entre aquilo daquelas, falamos do tempo de Nebra ou de Kant, e a actualidade, pero hai algo que non refire un paralelismo de maneira manifesta. O grado de mobilización actual a nivel social é o de finais do 19 inicios do 20. Nos pode parecer esta sociedade moi moderna máis avanzada daquela, pero se vamos ao grado de mobilización operaria, popular, non é a mesma, e nestes anos, entre aspas, de macrocrise, non sería por motivo, acompañando a xente que estaba sendo desafiuzada ou en situacións semellantes, ou que deu a batalla. Pero, en todo caso, non é o número que se contaba por centos de finais do 19 e inicios do 20 e que deu lugar ao movimento labrego que, vamos, estaba daquelas anos luto que hoxe é. Vou poñer tamén un último caso, por non alocarme, por exemplo, en relación ao galeguismo articulado políticamente coas irmandades das que referimos o seu 100 aniversario no 2006 e a conversión das irmandades da Fala no Partido Galeguista a partir do inicio do tempo republicano do 31 ou 36. Poucos barreros asasinados e a cabeza, entre outros, Alexandre Bóveda e os que non, presos, violadas, exiliadas e demais. O Partido Galeguista, o galeguismo militante, con cuota, pagando, afiliado, prácticamente superaba as cifras de organizacións do nacionalismo na actualidade. Falamos de 6.000 afiliados, 6.000 e pico do ano 36, en tempos onde non existía o WhatsApp, que parece que non podemos vivir sin él, sin a parabólica, sin as autostradas, se xuntaban e se movilizaban e se movían e reivindicaban os seus dereitos. E hoxe onde está esa realidade? Porque todo é moito máis fácil. Internet, e nos comunicamos, videoconferencia, damos conferencias a través do Skype, etc. Pois isto non é tan paralizado, sin embargo, de reivindicación e de consciencia, porque a reivindicación nace a partir dunha consciencia, un coñecemento da realidade, era moi superior previo ao golpeo do 36, sen dúbida ninguna, aínda que hai temeles de estima de todo de Primo Rivera entre o 23 e o 29. Nada, me tomei con o xío que escribes aí nun semanario nacionalista que todo o mundo deberá visitar, que se chama Sermos da Vida. Escribes aí nunha nota, un pequeno artigo, acerca de Víctor Casas, que eran nacionalistas, de morrer por ser nacionalistas, revolucionarios. Falas tamén nese artículo de si existen nacionalismos de esquerdas, falas de que tamén existe un nacionalismo de dereitas. Os do bloque máis ou menos temos isto bastante falado, que o pai era o gobernador, o Santos Díaz Amigo, e o gobernador. Bueno, os que estamos no bloque xa máis ou menos o temos claro, pero a xente, moita xente ten a falsa idea de que só existe un nacionalismo no bloque onde somos todos máis rojos que diemos e tal. Falas de nacionalismo de esquerdas, por exemplo, o teu pai, ou Víctor Casas, ou Alexandre Bóveda. Tamén hai pode haber dentro do nacionalismo, dentro do bloque mesmo, xente máis ou menos dereitista, ou che parece, ou nos parece que o nacionalismo ten que ver cos mortos de Nebra e non ten nada que ver ca esquerda, ca dereita, ca política. Vamos a ir por aí? Sí. Vamos a ver, a mí me parece que este é un debate doado de solucionar, me explico. A esquerda está ligada á defensa dos legítimos intereses da maioría social, das clases populares, non xustamente do empresariado, do grande capital, etc. Amancio Ortega, por poñer un caso, verdade? O grupo Inditex. E a dereita, como ben coñecido, efectivamente está ao servizo dos intereses do capital e, sobre todo, do grande empresariado. Que grande empresariado na Galiza quitado a Amancio Ortega?
que posibilidade real desde unha perspectiva de Estado, porque ao que responde, digamos, a articulación política dunha organización ou outra, en canto que se están a defender uns intereses ou outros, que posibilidade nesa orde de cousas hai de que exista na Galiza un nacionalismo de dereitas? Bueno, pues non sei, eu non traballo co futuro, non sei se Amancio Ortega vai de alguma maneira procurar un tecido empresarial diversificado, como de alguma maneira agora está a comenzar, non? Porque a parte do textil pues, está a invertir, sabémoslo, non? Noutros sectores, e se acaso vai querer compartir, dubido moito, normalmente non se fai por parte do grande empresarial, con outros igual non tan grandes, pero sí igual relativamente das distancias que se podan dar para procurar, digamos, unha rede, ¿no?, empresarial na Galiza que tamén necesite un partido que efectivamente, pero en clave nacional, o represente, porque se non hai en clave nacional galega, xa ten o capital en Galiza un partido que o represente, non teñen por que nomearlo claramente, ¿no? En todo caso, goberna a Xunta de Galiza igual que en institucións no Estado español, ¿no? Non se recortan, digo, por si non queda suficientemente claro, desde o partido que goberna na Galiza, coa maioría da sociedade galega que exerceu o seu voto, máis dun 50 e pico % que apoiou, non se apoia, decía, o recorte, por exemplo, aos empresarios, as empresarias grandes, que ninguén, se un pequeno comerciante ou un pequeno autónomo, se sinta neste sentido integrado no que estou a decir. Estou falando do capital con mayúsculas, estou falando do empresario ou empresaria con mayúsculas en relación ao que ten no banco, non aqueles e aquelas sacrificados autónomos que teñen 4 traballadores ao seu cargo ou 16. Entón, nesa orde de cousas, ese partido defende efectivamente os intereses dese capital e non defende os recortes justamente a esas grandes fortunas, sino, por exemplo, na sanidade e no ensino público, é dicir, no tecido público, é dicir, o que vai a conta da maioría social. O Bloque Nacionalista Galego, o digo como historiador especializado nos movimentos sociais e na historia do nacionalismo, pois desde que nace en 82, nace vinculado justamente a defensa da maioría social, dos intereses das labregas, dos traballadores, das traballadoras, da maioría social, máis ou menos incomprendidamente, pero eso é o problema do BNG e da relación coa sociedade, ao que pesan os medios de comunicación, ao distorsionar tamén o que cada quen, efectivamente, detrás do seu axío, da súa actuación diaria, pretende ou persegue, non? Ti referías, por exemplo, sin ir máis longe, que o Bloque Nacionalista Galego, o nacionalismo en Galiza, se di non só de esquerdas, sino, como decías, radical, termos regados. Bueno, sinceramente, esos son termos revolucionarios, son termos que lle veñen moi grande, digamos, a esquerda prácticamente en toda Europa, non hai organizacións insurgentes, superrevolucionarias. A maior parte xogan, e é por outra banda razonable, porque non hai moita máis marxe, tal e como está todo, a maior parte das organizacións da esquerda xogan, en todo caso, a modificar o statu quo no inmediato e a partir de aí, Dios dirá. Bueno, entón, nesa orde de cousas, o que sí que podemos decir é que igual que desde o ano 82 a todos os nosos días, que se precie no nacionalismo de dereitos en Galiza, sí que é certo que no tempo da Segunda República, que é o que me refería eu, nunha serie de artigos e columnas que me pediron para sermos Galiza, entre liñas falaba de que efectivamente en la altura do 36 pois houve efectivamente unha así denominada dereita galeguista. E dicía, a diferencia do que tantas veces se suele dicer que o Partido Galeguista de Castelao, de Víctor Casas, de Alexandre Bóveda, era unha organización de dereitas, e moitas veces dixe isto cando efectivamente non se leen os programas, os manifestos do propio Partido Galeguista, é unha evidencia, decía, que era unha organización de esquerdas. Pois se non foi unha organización de esquerdas, non tiña que haber aquela dupla escisión baixo o nome de dereita galeguista en Ourense e en Pontevedra, a primeira capitaneada de todo Vicente López, a segunda Figueira Valverde, si acaso fora unha organización de dereitas. Sería ao revés, se fora o Partido Galeguista maioritariamente de dereitas, a altura do 35 finais, do 36 inicios, teria que haber unha escisión de esquerdas, que non foi. A Alexandre Bóveda non o matan por ser de dereitas, que non o era. A Alexandre Bóveda non o matan por ir a misa os domingos, que si ia. A Alexandre Bóveda o matan por ser o ideólogo dunha organización netamente nacionalista, soberanista galega e efectivamente ser un home de esquerdas. A Víctor Casas igual. A Anxe Casas atrás de Santiago igual. Suma e sigue. O que haberá no país? Pois non o sei, que igual non hai nin país. Eu digo así claramente. Depende do que fagamos nós.
que ninguén pense que isto vai existir eternamente con independencia do que pagamos ou non. Todo ten atrás, digamos, o vínculo que nós efectivamente teñamos coa realidade que decimos defender. A realidade non se defenden por si mesmas, e aí é onde nacen as redes populares con respecto a la cuestión nacional, ¿no? E as redes populares igual, aí é onde nacen os sindicatos, etcétera, entre outros, ¿no? Quiero máis, non sei, María. Eu, María, quero felicitar porque, ainda que así moi brevemente, fixeste unha pincelada sobre o papel da muller na sociedade ese momento, non? E a mí tamén me choca, dentro así históricamente, que esta fai moi pouquinho, en algunhas comunidades remontes, creo que ainda subsiste a idea de que non podes exercer como primeiro, porque esta probablemente é un reflexo desa sociedade, non? Pero realmente a presencia da muller É que ahora estudia a presencia da muller en cualquier lugar da tierra, en cualquier movimento, non aparece na representación. Non podo chegar aquí e dicir fixeron isto, fixeron outro, porque son, creo eu, que fixeron, porque non teño documentación para asegurar, non aparece na documentación. Apareceron en Cans porque morreron. Se exploramos os morreros, tampouco se fala de delas. Se cada vez ten por eso máis repercusión na prensa, por ser a maioría de mulleres. Pero eso non se reflexa. As mulleres están atrás. yo creo unha sociedade que parece que va de avanzar e que non se Sí, pero ahora de figurar por ben entendido, sempre é que volta para atrás, sempre volta para atrás. Non sei, eu unha mulher nas AMPAs, ou así, parece que ten cando a maioría das AMPAs, a maioría son mulleres que nos ocupamos da educación dos nenos, e despois como que ten, digo, na aldea se hai que pedir algo, olha, o consello parece un hombre, se non tuveras moi para chamar ou para ir ali a que se van a facer, non é? Eu non sei, a ver, non podo decir que nos ocupamos da vida, pero sí que pode ser algo moi reducido, moi que o de figurar está mal, non? Que, bueno, é unha postura miña moi feminista. Falaron de fai tempo, por eso estamos aquí. Quen mandaba, quen dirigía esta sociedade sagrada? Porque tengo a sensación de que eran os ricos con os pobres. E tampouco eran os pobres os que estaban na sociedade sagrada, non si? Bueno, en parte dos casos non. De feito, hai que partir da idea que antes expresábamos, que a maior parte da nosa sociedade non sabía ler ni escrever. Parece que non, falando de realidades revolucionarias, o paso de non saber ler a saber ler é un paso máis que revolucionario. Imaginémonos cando chega, digamos, un tributo, non? Un gravame ao que hai que facer frente a diferenza que hai de saber ler a non saber ler. Hai cantidade de reclamacións, pois do século XVII, do século XVIII, por non ir máis atrás, que alguna tamén hai, de labregos que sabían ler, de labregos ou xa propietarios de terras que efectivamente sabían ler e que efectivamente reclamaban. O feito de reclamar, xa chegando nos nosos días, finais do XIX, inicios do XX, derivaba tamén desa capacidade de poder interpretar. E para poder interpretar, en outros casos, por non decir sempre, había que tamén coñecer, e eso significaba ler, a legislación vigente. Porque igual que había roubos, na liña do que refería María, a nivel corporativo, tamén había roubos individualmente, te como un poquito máis aquí, te como un poquito máis aquí, te como un poquito, claro, un poquito, despois efectivamente dá lugar a moito, verdade? E entón hai ese tipo de reclamacións. Cando as reclamacións non son individuais e acaban sendo colectivas, cando non existe organización obreira, popular ou campesina, acaba vendo a partir de algo tan revolucionario e a veces nos parece tan básico, pero de básico non ten nada que a lectura e a capacidade, digamos, de interpretar a documentación e a capacidade de poñerte diante da autoridade e demandar o que corresponda. Cal é, en consecuencia, a radiografía do líder ou líderes sindicais en moitos casos no agro ou no mundo obreiro incipiente da Galiza de finais do 19 e do 20? Pois, efectivamente, por regra xeral, labregos que non eran eminentemente pobres ou eminentemente marxinados
forma, vamos a decir, cultural. Igual xa viñan dunha tradición, por exemplo, republicana federal, en moitos casos, pero o importante é que a partir de aí se irradia de tal maneira que acaba dando lugar a un movimento social que, por outra banda, acaba sempre eclipsado e ocultado, porque o mundo da mecanización dá lugar a que poñamos o foco fundamentalmente no mundo grego, no mundo dos tiras traballadoras fabrils, ocultando a riqueza do movimento labrego. Ese movimento labrego dá moitas veces a realidades ou tecido societario mutualista que tamén dá lugar a escolas, por exemplo. Escolas nas que efectivamente se ensina a ler, así de revolucionario, un pouco matizando a cuestión de si isto é máis ou menos revolucionario, tamén en cada tempo observar que é ser revolucionario. Igual neste tempo, ainda infelizmente, é revolucionario decir que porcentualmente o mesmo número de mulleres que saen das universidades teñen que estar no que son as direccións das empresas e dos centros de ensino. Iso, a día de hoxe, infelizmente, é revolucionario. Non é necesariamente unha insurxencia queimando non se sabe o que, poñendo caso. E non sei se Raúl, máis ou menos, non sei Raúl, se por aí máis ou menos. Sí, pero o perfil dos líderes, Sí. eran labregos, labradores, sempre botaban a mesa, sempre traballaban nas vidas. Bueno, había, digamos, nese sentido de todo un pouco, pero normalmente eran propietarios e eran persoas letradas, pero que non se quedaban na acción individual, que para mí é a importancia do Claro, asunto. pero que tiña un interese individual Sí. en que houbera que ter un control político para non pagar demasiado, e despois que houbera tamén unhas organizacións que os defendesen para conseguir, por exemplo, os seguros ou uns préstamos con baixo interés, porque eles os podían pedir, é dicir, eso era un interés individual. Hai cousas que non podes conseguir solo, eles un solo non o podía conseguir por moi rico labrego que fose, entón sí que necesitan unha organización. E eles sí que hai un nivel económico non baixo, non eran os máis pobres os que traballaban na xornal, sen xa un nivel económico un pouco saludable, unhas contas mellores que as da maioría, e tamén un nivel cultural alto, en relación tamén ca emigración, tanto beneficiados desas escolas que fomentaron os emigrantes, como tamén eles mismos emigrantes, moitas veces fora, cando aprenderon tamén as técnicas da movilización, ler periódicos, por exemplo, a Sociedade da Protección Obrera requía unha lei de documentación, que sería interesante poder tela, son anarquistas, que fai un anarquista non son, de onde venen, non? De onde aprenderon. O mar comunica moito, a uns con outros, está máis aberto que se non ten no interior, porque a movilidade é maior, as zonas tanto en España como en Europa. E aí Raúl ti sabes, e saberá boa parte do público, que hai unha institución, unha organización que cobra grande importancia, sobre todo naquele que hasta hoxe, nos inicios do 19, no noso país en particular, ata o 26 como mínimo, que é a masonería. A masonería, se non a referimos, non nos enteramos de por qué e quen crea das 16 Irmandades da Fala na Coruña en particular, e quen está detrás de boa parte das organizacións sindicais, mesmo tamén anarquistas, que se crean por país adiante, tanto a beira na costa, como no agro, como a pé de fábricas, etc. Eses libre pensadores, esa tradición de procurar a través do saber redimir ao ser humano frente ao capital, que efectivamente dá lugar despois a esas organizacións societarias, a esas realidades mutualistas que estamos a referir. Pois, se non intervenen demais, agradecerle outra vez a María José e a Uxío as súas estupendas intervencións. Bueno, non esquezamos que os mércoles temos que poñer unhas frustiñas abaixo, unha fonte de casa. A despedida van a facer as irmás Iso outra vez, e, por suposto, este mércoles mirade o programa, hai a presentación dun libro que vai facer o profesor
que é un libro que temos que coñecer. Gracias.